É a sensación de que ata para descansar, descansando temos que ser productivas. Por iso eu falo dese ocio anticapitalista totalmente. Non é productivo. Só saín, camiñar, iso. Senteime ali cara ao río, pensei, nin sequera fixen fotos, nin vídeos, nin nada. Así, a lo loco. Porque houve un tempo que a veces tiña esa sensación de non fago nada porque o meu ocio non era productivo. Era ocio de ir debuxar, por exemplo, á beira do mar, pero nin sequera era un plan de ir debuxar. Ir pa a beira do mar sempre levar un caderno e un boli, non? Un lápis ou... E daquela tiña a sensación de vida vacía. Isto a min pasoume bastante no ano 19. Despois un día un amigo meu díxome: é que ti sempre estás facendo cousas. Empecé a analizar, digo, é certo, tío, sempre estou facendo cousas. Por iso os vínculos son importantes. Porque ás veces ven en ti cousas que ti non ves. Non? Sempre estás facendo cousas, sí, é certo, sí. Aparte son cousas super bonitas, super interesantes, porque diste, hostia, é certo que fago cousas moi chulas, moi bonitas, moi interesantes, non? E daquela empecé a eu, non para ninguén, poñer eu para min en valor que a miña vida, en por min, xa é moi rica, xa está moi chea. Porque ao final ese vacío que sentía a veces non sequera era real, era emocional, era afectivo. E aí tamén é certo, despois veo a pandemia e foi todo un pouco así, pero é certo que a miña cabeza xa estaba hai que ser moi selectivas cas persoas, porque ao final ti saes, vas ao viño, estás como buscando, non? Compartir a vida con outras persoas e gastas moita enerxía en persoas que ao mellor non pagan a pena. Eu ainda gastei ben dela.